A presidenta de Portos de Galicia escoitou in situ as demandas formuladas polo goberno local de Sanxenxo. A primeira, o alcalde ven de solicitar ao ente autonómico unha renovación do convenio para a cesión do espacio portuario de Porto Novo durante o verán como zona de estacionamento. É necesario volver a firmar o convenio para que se poida utilizar como aparcadoiro para facer eventos e para facer as festas de Porto Novo, tamén aquí a zona do Varadero de Porto Novo. Es un convenio para uso. El año pasado ya firmamos un convenio para el uso de la explanada entre la línea amarilla y la zona de fuera, pero siempre vinculado a que esté despejada la zona puramente portuaria, que no haya barcos ni demás. Funcionó muy bien el año pasado, el ayuntamiento se hace cargo de cerrar el perímetro, de las sanciones, de la grúa si hace falta, de limpiar el entorno. Tamén en Porto Novo, o Concello solicitou o cambio de localización das casetas de tiques de pasaxe para outra zona que non supoña un problema para o tránsito peonil. Creo que está nunha zona, nunha acera que é moi concurrida, e con isto do COVID, pois é conveniente que as aceras estén máis despexadas. Susana Lenguas tamén se comprometeu a estudar a posible retirada desta sebe de arbustos situada na avenida de Rafael Picó en Terreos de Portos para ampliar a zona para as terrazas dos locais. El seto primero vamos a ver las opciones que hay, cómo se podría ejecutar y, en función de lo que veamos, pues tomaremos una decisión u otra. O sea, no es algo que sea definitivo, ¿eh?, para ejecutar de forma definitiva. Aproveitando a súa visita a Sanxenxo, a alcalde e presidenta achegáronse ata a praia da Carabuxeira, que está inmersa en pleno proceso de rexeneración. Vamos a emplear por primera vez en España unos geotextiles que van a hacer de dique de contención de forma provisional y yo creo que es una buena noticia para los vecinos de allí, ¿no?, y para el ayuntamiento. E ademais a presidenta de Portos avanzou que vai deseñar un proxecto de recuperación para a rampa centenaria de baixada á Praia dos Barcos.